Luz verde ao inicio do expediente para a licitación da concesión da depuradora e colectores por valor de 1.200.000 euros. O que é sacar esa concesión por un montante cercano ao 1.200.000 euros, donde se valora de forma importante o que son os criterios obxectivos, é dicir, basicamente os criterios económicos e outros criterios de valor, pois que creo que é o que se ven facendo en calquer outro tipo de infraestructura. Este custo revertirá nunha suba da taxa de saneamento e limpeza que ascenderá a algo máis de 97 euros anuais, suba que a oposición considera excesiva especialmente para os consumidores domésticos. Que podemos sacar unha taxa completamente distinta e non gravar aos veciños de Ribeira con unha taxa de 97,20 euros ao ano. Uso industrial e obras considerando que ten que tributar máis que o doméstico, porque aquí temos casos como son lavanderías, talleres, peluquerías e tal que consideramos que contaminan máis do que é un domicilio e que a tarifa teria que ser superior. A maior parte dos grupos da oposición condiciona tamén o seu apoio á licitación desta infraestructura á realización dunha auditoría externa que acredite o fin dos problemas de funcionamento que rexistrou a EDAR dende a súa posta en servizo. O BNG vai a ser moi exixente con esa auditoría externa que hoxe non se vai adxudicar absolutamente nada, senón que se inicia o proceso de licitación e que o BNG votará en contra dun proceso de adxudicación se non hai esa auditoría externa na que nos comprometemos con todos os veciños e vecinas. Aquí hoxe entendemos que se nos debería traer o resultado dunha auditoría externa, que non se nos trae, que hai compromiso de facer, pero que non se nos trae. Durante o pleno aprobouse tamén a desafectación do inmoble do Matadoiro. Aínda así, o actual propietario terá a obriga de manter a actividade durante un mínimo de 15 anos, garantindo a prestación do servizo e os postos de traballo. Tamén saía adiante co apoio de todos os grupos, a excepción do BNG, a concesión da medalla de Ribeira á primeira corporación democrática.